cuando estuvimos en las Islas Cíes. Gústame a túa sonrisa, porque é como a de Amoa Lisa. Gústame cantar, para así verte bailar. Gústame vivir, pois así véxote sonreír. Gústame pintar, pois así podo-te debuxar. Se non estou contigo, non sei como vivo. Se non estou contigo, non río. Só se non estou contigo. O que non quero nin preciso, o que me abonda para ser libre. Teño dereito de non depender das palabras doutros, nin a condena daqueles que falan longe. Quero erguerme sen levantar sospeitas, sin contar os pasos, sen esconder o medo nos ollos dos que me abren as portas. Quero ter esperanza no pasado, remitir o futuro con palabras transparentes. Quero ter fe na palabra que obriga. Sei, con todo, que non abonda ser escoitada, mais quero que sexa a palabra que nunca has pronunciar tamén sexa túa, que non a deas por perdida, que me entregues ao final como testemunha dun encontro. Hermosa como una rosa, cariñosa y amorosa como una osa, mermelada de bolero faz, tartas de chocolate faz, que moi bons están. Gústame que me contes contos e vaciar con copa no monte. Mamá, quero-te moito! Moi fermosa é, como unha rosa florecendo é. Podes abrazala e o que sexa, pero non maltratala. Eu coñecín unha muller e con ela me casei. Agora que estamos xuntos, nada nos poderá separar. Aquela doncela que pasa é a miña muller. Si que é a miña muller. Aquela vez que pasou, alumbrou o meu corazón. Agora estou feliz porque está ao meu carón. Agora estamos felices porque eu a quero moito. Había unha muller que os seus dereitos quixo manter, quixo defender, e ao mundo facerlle ver. Había unha muller traballadora que loitou, traballou e pelexou, quería ser gañadora, e os seus dereitos poder ter. Había unha muller que, de punta a punta do mundo, os seus dereitos fixo ver, para que todos os pudiéramos entender, e xuntos poderos defender. Esa muller podería ser aquí no futuro, así que, pensa ben e sen apuro. Ela quere descansar xa. Ela está cansada, xa casi non pode nin levantar a escoba, a vasoira. O seu home dille que pare, ela dille que non. O home moi contento queda, e a tele ponse a ver. A muller mirando para ele, e el sen nada que facer. Pobre esa muller. Moi bonitiña, traballaba todo o día e non podía parar de traballar. Todo o día traballando e sempre lavando e tamén cociñando. O home todo o día sen facer nada, somente vendo a tele a ver para ver se saía unha boa muller atractiva. As mulleres son persoas, as mulleres son generosas, as mulleres son amables e son moi agradables, as mulleres son responsables, as mulleres son aforradoras, as mulleres son moi tratadas e as mulleres son traballadoras. Ella corría e a súa nai dicía: ven aquí
Fille miña, axudadme de días. Despois de axudar, voltou a correr, unha e outra vez, para diante e ao revés. A nai miraba cun sorriso na boca, mentre decía que neniña máis preciosa. Día da Muller Traballadora. Hai que felicitar a toda dama e señora por seren tan decididas, valentes e loitadoras. Viva a muller valente, viva a muller decidida, que pode haber igualdade, xa ninguén o dubida. Día da Muller Loitadora, Día da Muller Traballadora, e para todas elas é esta dedicatoria. A muller é un anxo que nos mandou Deus. Sempre que vou camiñando penso, como pode haber tanta beleza nun só ser? Na casa hai 6 mulleres, son como as correntes do mar, que ninguén as sabe parar. Pasan o día a traballar e a noite a descansar. Descansan como un paxariño metido no seu niño. Traballas e traballas, e non te cansas. Eu penso que se o fixera outra persoa, ti ias descansar. Non sei por que tes ti que facer a comida. Eu podo che axudar, pero se non me deixas, eu non che podo botar unha man. Eles non deben ser maltratadas, nin tampouco discriminadas. Deben ser valoradas e non avasalladas. As mulleres falan e recorren longos camiños para conseguir o mellor para os seus neniños.